Seguen as iniciativas para recuperar a natureza despois dos incendios do verán. Na comarca de Valdeorras estánse repartindo xa 40.000 kilos de palla e cereais para alimentar a fauna silvestre. Sobrevoan as zonas queimadas en busca das áreas onde queda vexetación e onde se resgardou a fauna, como esta parella de corzos. Aquí non se chega por terra, por iso se actúa desde o aire. Das serras hai multitud de vaguadas, multitud de ladeiras norte de Umbría, donde ha permanecido bosque autóctono, que hai onde se refuxia a fauna, que ha permitido supervivir a distintos exemplares. En cada voo, o helicóptero transporta unha tonelada de palla. Coa técnica do mulching non só se garante o alimento dos animais, tamén se crean franxas de protección do solo. Hagamos la descarga y más velocidad, más difuminada quedará la paja, y si intentamos hacerlo más próximos al suelo y más despacito, pues queda más amontonado. Entonces, en función de si queremos alimentar animales o queremos cubrir la zona de paja para las lluvias y los torrentes, pues habrá que hacerlo de una manera o de otra. Estes días o reparto faise desde o aire, pero tamén se volverá a facer por terra. Vamos tamén a traballar os fines de semana facendo a mesma laboura, que vai a ser a repartir palla, tamén cereal, con voluntarios durante os fines de semana de outubro e novembro. Vanse repartir uns 40.000 kilos de palla e cereais para garantir o alimento das poboacións de herbívoros e aves, pero da que tamén se aproveitan outras especies.